Vale, veña. A ver si con esta pequena explicación podedes facer de maneira de todas as emisoras que podedes estar escoitando na radio nese momento, no momento en que estedes escoitando. Bueno, temos aquí a páxina web que nos dá información, shortwave.info, xa sabedes, donde pon aquí atopar frecuencias por, donde aparece a BBC, que é de Gran Bretaña, ainda que está repartida por todo o mundo, xa sabedes, dadeslle aquí e poñedes arriba any station, é dicir, calquera estación. No idioma, en vez de en English, pois poñedes any language, calquera lingua. Podedes deixala ahora, e agora, para saber o que está facendo, o que se está buscando agora, tedes que seleccionar algo máis. Se tiveramos que buscar ou escoller todas as emisoras que están emitindo en todas as frecuencias, sería imposible. Entón, polo tanto, a onde tedes que ir é aquí onde vos poñen aquí onde estou destacando lista de todo o que haxa no aire neste momento. Bueno, pois aquí aparecen as distintas frecuencias. Aí aparecen desplegadas e vedes que van por bandas en metros e a dereita o mesmo pero en frecuencias. E tedes que escoller, claro, cal queredes. Eu recoméndovos, porque é onde hai máis estacións, que empecedes dende a banda de 60 metros. De 60 metros ata a banda de 15 metros. De 60 metros a 15 metros. Entón vou empezar por iso, 60 metros e pon entre 4.700 kHz e 5.100 kHz. Vou aí e agora doulle a agora, aquí onde escollín a banda e a frecuencia. Doulle. Ben, e aquí xa no mapa xa me aparece, se vos dades conta, o que aparece en vermello, todas as estacións que están emitindo agora dentro dese rango de frecuencias que eu escollín. Se vos fixades, hainas en todos os continentes, menos en Europa. Vale, vou mirar, sigo andando cara abaixo, vou mirar cales se escoitan no lugar onde estamos, que como vedes, estamos aquí en Galiza, e aí onde se teñen que escoitar. Doulle para baixo e aí vos aparecen todos os datos de todas as emisoras. Se vos fixades, témonos que fixar aquí á dereita, témonos que fixar onde aparece algún tipo de sinal. Vedes que, non sei se o dades visto, se o estades vendo a través dun móvil, pero aparecen moitas, pero con un sinal moi débil, moi débil, moi débil. Vou escoller que son un pouquiño máis fortes. Por exemplo, esta que está aquí, Xizang, estación Xizang, que a súa lingua é chinés e aí pon a súa localidade. Está claro que está emitindo dende China. Sigo para baixo e aparece aquí outra, mirade, chámase North Korean Jamming. Está claro que está dende o norte de Corea. Así que esa é unha das que mellor se escoita. Sigo para baixo e a ver se dou atopado algunha que estea en Asia. Vale, non o podemos saber exactamente porque a non ser que teñades as saibades de onde son as fronteiras, perdón, as bandeiras, non se sabe moi ben de onde poden ser, pero é cuestión de ir mirando as que poidan ser. Ou, tamén o que podedes facer, é ir ao mapa. E no mapa vedes que en 5.055 hai emitindo unha. Así que vou a 5.055, 5.005... Mira, é a última. E que casualidade. A ver, 5.055. Aquí está. Radio 4KZ. Está en North Queensland. E aquí está. Sí que se podría escoitar. Xustiño, pero sí que se podría escoitar. Así que habría que ter un chisquiño de sorte. De acordo? Así que este era o pequeno truco para non gastar tanto tempo buscando emisoras. Aquí hai outra que pon 5.040. Vou buscar a 5.040 como último exemplo e xa está. Radio Vanuatu.
tamén se escoitaría aquí. Radio Vanuatu. Aparece aí un sinal. A ver se hai algunha outra. 5020. Vamos co 5020. Aquí está. Illa Solomón. Tamén moi xustiño. Pero como vedes, xa podedes investigar, xa podedes ir ao grao. E desta maneira podedes escoller, bueno, pois, os continentes que queirades. Ollo que isto foi só unha primeira proba. É dicir, podo ir arriba e pasarme a outra banda. En vez de 60 metros, vamos facer a proba con 49 metros, 5.800 kHz, 6.300 kHz. Ui, volveuse a poñer a BBC. Calquera estación e calquera lingua. Damos a buscar nesa banda e a ver que nos aparece. Mirade, outra vez todo cheo de emisoras en todo o mundo. Neste caso non hai ningunha de Asia. Non hai ningunha de Asia. Xa atopamos antes. Así que, xa sabedes, ás veces, fuchicando un pouquiño, pois atopamos maneiras de aforrarnos traballo e poder escoitar esas emisoras tan lonxanas e tan difíciles. Veña, nada máis, que vos vaya ben.